Isto foi o máis viral do Dígocho eu neste 2022. Galego non lle podes dar un potito a un bebé, porque potito, a parte dunha marca comercial, é un castelanismo. Un castelanismo que desde o ano pasado xa ten adaptación ao galego. Ole! E esa adaptación é... potiño. A que é cookie? Potiño. Fun á farmacia e comprei 2 potiños de froitas e non 2 potitos de froitas. Potiño. En galego usamos a palabra fulano cando non sabemos o nome dunha persoa ou queremos omitilo. Ei, fulano! Igual que en castelán, fulano. é igual que en portugués, fulano. pero o que non temos é nin mengano, nin zutano, nin perengano, como en español, nin cicrano, nin beltrano, como en portugués. En galego só temos fulano e citrano. Exacta. Viñeron fulano e citrano e non te atoparon. E tampouco é correcto dicir fulanito de tal en galego. Empregámolos en diminutivo, fulano de tal. E si, en galego, fulana tamén pode ter un matiz pexorativo para referirse a unha pretty woman. En galego non tiramos a canasta. Ves, non entrou porque é castelán. Tiramos a canastra, con R polo medio. Ahora vai entrar. No! No! Ahora vai. Canastra. Verás. Ole! Unha canastra está composta por un aro e por unha rede. E isto de aquí chámase tabuleiro. Como sinónimo de canastra temos cesta. De aí ven o de baloncesto. Xa ves, non callou chamarlle baloncesta, pero ben valía, non? Campos de fútbol hai bancos. Non me refiro aos bancos onde se gardan os cartos. Hai bancos onde sentan os xogadores mentres non saen ao campo. Porque dicir banquillo en galego non é correcto. Eu agora mesmo estou esperando que o adestrador me saque do banco, porque quero xogar. E aquí me tes quentando o banco, porque en galego non podes chupar banquillo. A ver, podes chupar, pero o banco case mellor que non. E tampouco hai banquillos nos tribunais de xustiza. Os procesados sentan no banco dos acusados. E finalmente o número 1, máis de 4 millóns de visualizacións por un éxito da República Dominicana que en galego soa así. Ora vou sair con unha prima. Que prima? Unha que ven do campo para revolarme ver uns roliños mentras tanto. E quen che deu permiso tas toleando? E que che está pedindo permiso toliña, tú está avisando. Que? Que quen che deu permiso tas toleando? Ninguén. Que quen che